o modelo de xestión para nos é clave. Se quere falar vostede, nos poñeremos en riba da mesa a aposta pola xestión directa do abastecemento e do sanamento da auga. Permíteme que lle lea unhas palabras da presidenta do órgano xestor das augas de París, que foi renacionalizado no ano 2010. Di así: en efecto, este equipo non tardou en darse conta de que había unha total falta de control sobre a delegación dos servicios do sector público, así sobre como sobre o suministro de ditos servicios. Había unha gran opacidade financeira e ningún control sobre as obras que estaban realizando. Eu suscribo tamén que a realidade galega se parece moito a que describe esta señora. Os concellos nin controlan nin teñen capacidade para controlar as grandes empresas que xestionan o abastecemento e saneamento das augas. Esta señora, o ano de coller a xestión e o seu equipo, acadou un beneficio de 35 millóns de euros o ano que lle serviu para o seguinte ano baixar os precios aos parisinos e as parisinas polo servicio de abastecemento e saneamento de auga. 35 millóns en un ano. A que se deben principalmente estes beneficios, decía esta señora? Para empezar, internalizamos as ganancias que antes obtiñan os operadores privados. Ademais, organizamos licitacións públicas para realizar obras que antes se confiaban ás fillades dos grandes grupos e que solían sobrefacturar sobre elas. A empresa se beneficia das ventaxas do sistema de contabilidade pública. Ahora todas as ganancias proceden do suministro de servicios de auga, se reinvirten nos mesmos servicios e hai unha total transparencia financiera. Pois eu creo que este é unha cuestión clave no debate, se quere debatir público. Despois decía pola corrupción. Evidentemente, se as rías non están saneadas e se non funcionan os sistemas de saneamento, é moito debido tamén á corrupción que este modelo ocasionou, non á falta de capacidade técnica de facelo. É evidente que están saindo e van a seguir máis aínda casos de corrupción asociados a estas concesións. E tamén hai que analizar por que en Galicia, con unha poboación diseminada, se optou por sistemas de saneamento centralizados con grandes colectores en vez de sistemas descentralizados que se adaptaban moito mellor. E por que se fixeron durante moitos anos de goberno popular sistemas sin separación de pluviais e fecais. Pois nos, unha vez máis, decimos que non é pola falta de capacidade técnica, sino porque non hai nada que incentive a estas empresas que xestionan os servicios a aforrar. Non hai nada, nin na súa nova lei de augas, non hai nada que incentive a estas empresas a aforrar, nin a reducir a capacidade de recepción das depuradoras de fluentes. Non hai ninguna medida que incentive. Polo tanto, canto peor para estas empresas, millor. Canto máis kilómetros de colector, máis negocio para a empresa. Se non, no rural, en Galicia, teríamos un sistema baseado en depuradoras, en mini depuradoras, en micro depuradoras, e non unhos sistemas elefantiásicos. Estes modelos desenvolvidos, fracasados, como nos indica a realidade, como vostede tamén recoñece, pois son tamén debidos ao sistema de xestión escollido. Despois tampouco estamos de acordo no punto de partida que vostede nos di. Non estamos de acordo que o punto de partida sexa a lei de augas, porque a lei de augas nin siquiera explora todas as posibilidades da directiva marco da auga para ter un enfoque ambiental ambicioso. Simplemente se limita a cumplir os aspectos estritamente obligatorios e ten puramente esta lei, fundamentalmente, unha filosofía recadatoria. E mercantiliza a auga, pónselle precio a auga. Diz que inspirado neso de que di a directiva europea de recuperación de custos, pero que están recuperando custos de persoas que non xeneran custos. As comunidades de veciños non xeneran custos para o sistema, en cambio se lles está cobrando pola lei. Tamén se lles cobra pola lei os pozos. No artigo 45 non fai falta que o repita. Polo tanto, o rural vese perxudicado, pónselle precio a auga e síguese nun camiño de privatizar este ben, e cunha visión moi estreita da auga, non? Porque cando falamos da auga, e vostede fala moitas veces de integral, visión integral tamén ten moito que ver co urbanismo que vostedes permitiron e siguen a permitir facer, sobre todo, na costa galega. Claro, vostede está dicindo unha visión integral da xestión do ciclo da auga, pero en cambio está apoyando leis de costas
que van a permitir que siga habendo construcións ilegais a beira do mar e sobresaturación de edificacións no litoral. Por lo tanto, esa sí que é unha visión integral. Ter en conta tamén ordenamento territorial e urbanismo nesto. Por lo tanto, mal punto de partida neso, e mal punto de partida tamén no cumplimento que fan vostedes dos instrumentos de planificación hidrolóxica. Por eso decía que, claro, si no nos conociéramos o discurso casi o firmábamos todos. Pero que nos conocemos que se desenvolven plan hidrolóxico, plan auga, plan seca, e ningún destes se cumple a hora de permitir un trasvase de Meirama a Cecebre. Unha obra que debería de facer a empresa Gas Natural e que, en cambio, vamos pagar todos. Non está contemplado ni no plan hidrolóxico, ni no plan auga, ni no plan seca. E vostedes, pero sobre todo o señor Menéndez, minten dicindo cando justifican de que para garantizar o abastecemento da comarca da Coruña e da cidade da Coruña. Están mentindo. Ni no plan hidrolóxico, ni no plan seca, ni no plan auga se contempla. Estánlle vostedes solucionando un problema a unha empresa, Gas Natural. Pero claro, tampouco é extraño a súa relación con Unión Fenosa Gas Natural. A verdad que é un idilio que eu entendo. Deben de estar enamorados de vostedes polos favores que habitualmente lle fan. Últimamente se están acumulando. Meirama, Sogama, Plan Plurianual de Inversións. Non me extraña as palabras do señor Feijó onte ou antonte cando dixo que confiaba na implicación de Unión Fenosa para desenvolver as enerxías renovables. Non me extraña, deben de estar encantados de estar implicados, porque a implicación lle supón cuantiosos beneficios, eso sí, a costa de toda a cidadanía, que cada vez paga máis por unha luz, e moito dese aumento da luz se debe tamén á corrupción e a permisividade con empresas como Unión Fenosas que continuamente son beneficiadas por gobernos que se din que defenden o interés xeral e que ao final están para taparlles os seus negocios oscuros. Por lo tanto, señor Hernández, discutindo seriamente, como vostedes moitas veces adoitan decir, nos atoparán, pero os precedentes non nos invitan ao optimismo. Non nos invitan ao optimismo a falta de rigor no cumplimento das propias leixes que vostedes aproban, nin o enfoque que vostedes teñen de tratar a xestión da auga para negocio de determinadas empresas. Moitas gracias.